xa a matanza, agora sí que sí, os traballos que facemos como a sempre, como a toda a vida, xa sabedes que os matachíns a estas alturas do ano comezan a ter moito traballo porque nas casas cada vez hai menos xente para facer a matanza e hai que botar máis dos matachíns e cada vez tamén quedan menos. Menos mal que nos atopamos a un dos mellores. José Manuel Matachín, que atención, nunha hora e pouco, tenche preparado todo o porco. Todo? Todo, en pouco máis dunha hora. Pois sabes que porco foi aí a partir, hoxe, o de Suso de Touro. Porque Suso ainda mata o porco na casa. Neste caso foi unha cocha, 250 kilos. Carai pa porca. Sí, é moito ollo, porque dixo que tiña uns bons xamóns que quitou por un lado, o raxo por outro, o lacón por outro, e por suposto tamén deixou para facer os chourizos e maila zorza. Que dixo José Manolo Matachín? Home, que dalle rabia que cada vez se mata menos o cocho na casa e dalle medo, sobre todo, que se perda esta tradición tan nosa. Ai, Suso, a todo porco lle chega o seu San Martiño, pero aquí en Basebe tamén lle chegou a hora do despece, non? Home, claro, ten que lle chegar, hai que facer os rixós, os chourizos. E quen lle vai facer o despece? O despeze vai non facer aí Pepe, o carnicerías Pepe de Touro. Porque ti máis eu non temos pinta de despezar, Non lle damos moi ben a iso. Pois a ver se ven Pepe. Ai, Pepe, por fin chegaches. Por fin chegamos. A ver, home, canda, Suso, esperando. Non se pode madrugar, home. Xa traes aí a ferramenta. Sí, traigo a ferramenta, sí. Cada un na súa casa ten a súa, pero a min gustame andar ca miña ferramenta. Suso, a porca era boa, Canto pesou? Pero van andar do 250 por aí, 40. 250, e ainda as tuveches máis grandes. Sí, hai 2 anos ou 3 eran 260. E logo, Suso, ti cada ano cebas unha. Sempre cebo unha pa ter carne pa todo o ano. Que lle das de comer a estes porcos para que saian tan bons? Millo, mazás, molós, todo eso. Xa serás dos poucos que ceban na casa, Bueno, moitos non hai. Agora por aquí quedan poucos. Polo San Martiño sempre se mata o porquiño e tapa o viño. Pois a carne desta época sabe mellor que a comprada na carnicería. Non hai comparación. Punto de comparación. Pepe, carniceiro, garda de vixiancia, matachín, ti cando paras? Non paro, realmente non paro. Pois eu comecei con meu pai, era o que se dedicaba a isto, que foi o que abreu a carnicería, que agora levo eu. Aquí temos o que é o lacón, isto deshuesarémolo e supoño que parte dela irá para o forno, aproveitaremos a uña para salar, o codillo me imagino que tamén. Temos o raxo, que é este pedazo de animal. Temos o que é a panceta, así a grosso modo está sin limpiar, sin recortar e demais. E despois quédanos aquí, pois unha costela. É un oficio duro. Moi duro, xa ves, o frío que fai xa estou sudando. Dache pena que se poida perder esta tradición? Home, sí, un pouco sí, porque é unha tradición, galega, é unha tradición moi bella, é unha tradición donde se reunía toda a familia. Comecei en novembro xa, a última semana de novembro, e rematarei aproximadamente, polo que veño rematando estes anos, pois a principios de marzo. Soeles alongar porque hai xente incluso que mata dous porcos por casa. Mata un moi pronto e mata outro ao final, casi sempre o último é para o conxelador, para comida de verán, chuletas e estas cousiñas. Un churrasquiño. Que tanto vos gusta, o churrasquiño, o raxo e esas cousas. Pois Suso, aquí polo menos nesta casa a tradición non se perde. Penso que non, mentre eu viva non se vai a perder. Pois veña, vamos a darlle a ver se rematamos o porco. Moi ben, moitas gracias. Sobres! Isto éntrame ao corazón. E Dios lle di o que merece esta persona quen sea. Maruja, vexote emocionada. Sí, moito. Solo quero que teña a mellor sorte do mundo. Que Dios le dé mucha salud e mucha suerte para que siga facendo isto durante moitos anos. É un cariño moi grande que pode ter dunha persona que se acorde así todos os anos dun. Que se dá aquí para que esa veciñanza conecte? Que todos, que máis que menos levámonos ben. Todo el mundo es amable, te dice buenos días, é diferente. Vostede, como leva moi pouco aquí, Andrés, non será vostede o benefactor? Yo
Desafortunadamente no soy yo. 50.310. Bueno, moitísima sorte aí para Lobios. Vemos aí a Emilio repartindo sorte como a todos os anos é tradición. Bueno, 8 e case 23 da tarde, temos que marchar un momentiño a publicidade, pero atención, Remedios Sánchez